Diario de a bordo, 20 de decembro de 2064. Nave Marco Boiro 2, rumbo estelar 89R4. Conforme as previsións, chegada á Terra estimada para o 24 de decembro. Todo ben. Boas noites, capitán. Debería descansar. Descansar? Non penso descansar o derradeiro día da miña vida. Sempre quixen ser astronauta. Foi todo para min. Todo. Ata que naceu el e ocupou todo o meu tempo e ilusións. Aínda máis cando a súa nai nos deixou. Entón fíxenlle unha promesa. Prometínlle que voltaría. Unha promesa. Capitán. Capitán. Informes do laboratorio. A réplica está lista. Imos aló. É idéntico. É incrible. Hola, capitán. Lembrarás o que tes que facer. Pensa que lle prometín ao meu fillo que voltaría. Nunca debe saber que non son eu. Non se preocupe, son vostede en todos os sentidos. Os seus recordos son os meus. Coidarei sempre do seu fillo. Xa chega o momento de morrer. Debe descansar, capitán. Ata sempre, fillo. Hola. Boas. Non se decata. Sí, é un clon perfecto. Sego pensando que é inmoral. Sí,
pero nunha semana voltará ao espacio e non o faría se soubese que o seu fillo morreu.